acordado polo Consello Nacional do Bloque Nacionalista Galego no día de hoxe. Como sabedes, pois había algunhas cuestións que decidía respecto da de como discurriría a Asamblea Nacional do Bloque Nacionalista Galego prevista para o mes de xaneiro, e en primeiro lugar o punto que primeiro que tiñamos que acordar cal era o método para discutir era o referido aos documentos da Asamblea Nacional, no? Tamén é notorio que despois das reunións da Comisión Redactora, bueno, non houve unha, vamos a dir, unha tese de síntese, e polo tanto estaban presentados en riba da mesa pois catro textos, no? Por, en fin, catro textos presentados. Bueno, o que fixo o Consello Nacional, polo tanto, era debater como procederíamos a súa discusión polas asambleas comarcais, alude a existir os catro textos, non? Entón, desos catro, presentado pola APU, obtivo 48 votos, o Movimento Galego Socialista 1, Contrimán de 11, máis Galiza 24, non? En consecuencia con eso, o Consello Nacional aprobou o texto de referencia para someter a debate das asambleas comarcais, pois fose o texto máis votado polo Consello Nacional, e os outros tres, naturalmente, pois tamén serán, podrán ser debatidos polo conxunto da afiliación, transformados esos textos en votos particulares o documento, vamos a decir, base. Este acordo pois foi refrendado por 83 votos a favor, ningún, no, un en contra, perdón, e ningunha abstención, non? Ben, había un punto segundo na orde do día que tamén se refería á aprobación do proceso de elección da Executiva Nacional e do Portavoz Nacional, ¿no? En este punto, pois, hubo un texto que se someteu á votación, non sei se ten interés que volve a... Bueno, en calquer caso, un texto que se someteu a votación, de maneira, bueno, se acaso despois queredes máis detalles sobre o texto, volo comento, e se non, pois, tampouco ten máis interés, pero que foi aprobado por 89 votos a favor, ningún en contra e ninguna abstención, con lo cual, pois, tamén queda aprobado, pois, o método de elección de Executiva e de Portavoz Nacional. Había un terceiro punto que viña a aprobación de procedimento e calendario para elección do candidato ou candidata do Goberno da Presidencia da Xunta. Eu, por resumir a cuestión, en síntese acabamos votando dúas propostas, unha presentada, vamos a decir, pola APU, ¿no?, que facía referencia a, independentemente do contido, a que si se elexira nesta Asamblea Nacional o candidato ou candidata a presidencia da Xunta, e outra proposta que, basicamente e resumidamente, espero, en fin, resumirlo ben, pois, propón deixar a elección do candidato ou candidata para unha Asamblea Nacional posterior, elección que se acompañaría dun proceso de primarias que regularía o Consello Nacional entrante, ¿no? Bueno, estas sometidos a votacións, estas dúas propostas, a primeira que me refería de elexilo en esta Asamblea Nacional obtivo 49 votos, e a segunda, que resumirei así, de adiar a elección para outra asamblea, obtivo 43, co cual a Asamblea Nacional do Bloque Nacionalista Galego, pois, bueno, elexirá candidato ou candidata a presidencia da Xunta nesta Asamblea Nacional. E por último, había a aprobación dunha creación dunha comisión organizadora, unha comisión da Asamblea Nacional que será dependente da Executiva para o desenvolvemento técnico e organizativo da mesma, e nesta comisión poderá integrarse calquer membro do Consello Nacional que o solicite, e tamén no futuro, pois, os apoderados e apoderadas de distintas candidaturas para todos os relativos procesos de elección. E esta cuestión foi aprobada por 86 votos a favor, ningún en contra e unha abstención. En conclusión, bueno, pois, cerramos as tarefas que tiñamos para o día de hoxe, e a Asamblea Nacional do Bloque Nacionalista Galego pois sigue o seu curso, ¿no?, e polo tanto acabará determinando, como obvio, a línea política, ideolóxica e organizativa da nosa organización, elexirá nova dirección e elexirá candidato ou candidata a presidencia da Xunta para vindeiro proceso electoral. Isto que vos teño que comentar.